O sorteo do Euromillóns decidiu facer parada en Ribadumia. Na Administración de Lotería de Barrantes foi selado un boleto premiado cun segundo premio, o único de toda España. Un segundo premio do Euromillón o martes, 5 máis 1, que foron 319.000 euros. Bueno, un bo premio. Fomos o 4 en toda Europa e nos fomos un deles. O agraciado ou agraciada que vai levar para casa 320.000 euros acertou 5 números máis unha estrela. Quedou a tan só unha estrela de levar o premio gordo, 138 millóns de euros que foron parar ao Reino Unido. Sí, eso pasa moitas veces, non é único. Tamén a primitiva falta o reintegro para levar todo o bote, por exemplo. Por exemplo, hoxe que hai 21 millóns da primitiva, se non tes o reintegro podes ter 6 e levas un e pico. Ese é o xogo. O gañador ou gañadora xogou pouco máis de 12 euros. A súa identidade polo de agora, todo un misterio. Non o sei, ademais moitas veces se non veñen por aquí o din non sabemos quen foi. O máis seguro que sexa daqui do Rueiro, de pola contorna, pero non podemos saber quen é, e hasta o luns seguramente que non se saiba. Esta Administración de Barrantes colleu sona na comarca nos últimos anos pola cantidade de premios que reparte. Tuvemos dous quintos premios de Nadal, un segundo premio do sorteo de Reis, e depois algún que outro de 5 complementario, algún de 5, bueno, algúns premios tuvemos varios. Así que xa sabe, se vostede non ten no seu poder o boleto premiado, non perda a esperanza. Mañá Euromillóns volve poñer en xogo moitos cartos que, dende logo, non lle veñen mal a ninguén.